Bos días, rapaces e rapazas. Quero traervos un consello que a min non mo deron no seu momento porque non facía falla, porque cando eu comecei a rapear, o sea, no Mesozoico, o de YouTube máis ou menos, eu acórdome de subir cousas a MySpace, o sea, imaginadevos, e eso era unha cousa que non era aínda supermasiva como sí que hoxe, no? E que todo o mundo pode subir a súa música e facer a súa música e tal. Pero antes tiñas que facer concertos. Sea como fora, tiñas que facelos. Hoxe en día me dá a sensación de que hai xente que pensa que non ten que dar concertos para vivir da música. E iso é vivir enganado, vale? O sea, obviamente ti subindo os teus temas a YouTube ou a onde sea, ganas unha certa exposición. Mais menos, pois, en relación a capacidade artística que teñas. Pero te podo asegurar que ti, si eres un artista, bueno, sin ofender, ¿vale? Si eres un artista mediocre e fas concertos, vas a ter moita máis xente pendente do que fas que sendo un gran artista que non fai concertos. Ou que fai moi poucos concertos. Por qué? Porque os concertos te permiten, da igual que sean para 5 persoas, vale? Que da igual. Esas 5 persoas se van a quedar con quen eres ti. Seguro que tes algún tema que lles chama a atención, te buscarán en YouTube, te buscarán donde sea. E a miña realidade é que eu, sempre que volvín de un concerto, aumentei suscriptores en YouTube, seguidores, tal, lo que sea, e sobre todo, me gustas, comentarios e cousas destas, a máis, pero non polo as cancións en sí, que estiveran subidas a YouTube, sino porque eu fun, as presentei, e eles dixeron, hostia, este tío mola, vou no seguir, vou ver que fai, vou ver que profundidade ten este fulano, non? E ao final é onde están os cartos, e non debe de ser parvos. E eu, unha cousa que vos recomendaría, sobre todo se estás empezando, é que si hai micros abertos, jams, todo este tipo de cousas, mentres podades, mentres teñades tempo para poder facelo, facedeo. Porque cando teñades 25, 26, 27, 30, 35 e estedes nunha fábrica chollando e non teñades tempo para facelo, pois teredes perdido 10, 15 anos de facer música en directo, de que vos coñeza a xente, e ao mellor ese tempo invertido en ir a non sei donde a unha jam fai que ti podas vivir da música. Entón, directos sempre. Tratade de traballalos e enfocadevos en eso máis que en YouTube. Saúde.